Hey vai, hola xentiña, 12 de xullo estamos aquí no festival Oh yeah, para ver un pouquiño o ambiente, seguro que bo. Vinde, vinde. Por que viñastes aquí? Por que grupo? Por que vos apeteceu? Por que? Porque hai un plan aquí en Ourense de música e dixemos, veña, vamos a animarnos. Vexo que te xa estar bebendo, papastes algo. Ainda non, ainda non. Ainda non. Dicen que están vos os pinchos, se queredes consultar. Temos dúas opcións, temos música ou papatoria. A ver, son las 5, non he comido, vanme disculpar. Gerson, que é a cociña ourense? É rock and roll, igual que ese, somos un grupo de amigos que a nosa paixón é a cociña. Sodes varios cociñeiros aquí, o teu plato, a túa tapa que é? Porque nos facemos unha bifana, unha elaboración típica portuguesa, e facémola vegetal, para que todo o público que este aquí pues, teña cabida e teña a súa opción sempre. Accesible para todo o mundo. Efectivamente. Pechamos, aí está. Pa dentro. Non o poderemos levar así. Ben, que non se entere ninguén, lévalo aí a la remanguillé. Martín, ven que nos levamos. Gerson, moitísimas gracias. Martín Fernández, de onde ves tú, Martín? Vago a gastrobar. Traes esta tapiña dali ou inventáchela para aquí directamente? No, está para aquí solo. E de que se trata? Un brioche de mantequilla, ensalada de repolo da casa, gambón en tempura. O gambón é da casa tamén? No, gambón non, por ahora non. Vamos ver como o montas, pode ser? Temos un brioche, unha sardinha de repolo, Aí está. e un mollo de curry vermello. De curry vermello, xa que estou levo, Martín. A xente cos dentes largos eu co privilexio deste pincho. A ver, está ben, pero tampouco... De mentira, está riquísimo. Oh yeah! Que estás facendo tú? Nós facemos por aquí un bonito de burela, vale? Que facemos así marinado e un poquinho aliñado. E en cociña ourense o que parece que traballades produto bo, non? Tratamos produto galego, ao final temos que reivindicar o noso, que é excelente. Moi rico. Bonito de burela. Muy bonito de burela, está buenísimo. Estás comendo, bebendo, xa comiche? Que Comiendo y bebiendo. Muy bien, muy ¿Qué bien. comiste tú? Un pincho de gambón y un taco de cerdo ibérico. Muy buenos están, sí. A quen viñaches a ver, en particular? De Waterboys. Hombre, A mí me encanta. ¿Qué canción se mola deles? A ver, por exemplo. De Holo de Moon. Que como se canta esa? De Holo de Moon. Na, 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 na. Fran, ver ben ataviado, Home, a Ver este sitio guapo. hai que vir disfrutón. Aparte hai que vir con sombreiro. Queres mencionar a un cantante, faz así. Si Que non esmola para un pincho, faz así. David, tío son encargado de aquí de amenizar o entretempo, non? Sí, ao principio da festa, antes dos concertos, e entre concertos igual tamén. Vache pedindo que cambie este tío. Tranquilidade, meu. Como se ponga, xente. Ponlle aí un chuchuá, guá, guá. Chuchuá, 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 guá.